Para presentar a iniciativa, a conselleira de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, Beatriz Mato, e a directora da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, Mar Pereira, escolleron o complexo dunar de Corrubedo e as lagoas de Carregal e Vixán, ao ser este o primeiro espazo natural en contar con cartelería digital. Segundo explicou a titular de Medio Ambiente, o que se persegue con esta proposta non é máis que facilitarlle aos visitantes o acceso a información sobre rutas, servizos e patrimonio, así como tamén sobre a flora e a fauna de cada parque ou aula, dun xeito lúdico e atractivo. Que a posta en marcha desta aplicación, acompañamos esta iniciativa tamén, se cabe, para darlle un novo aire ao portal Galicia Natural e Única. A principal novidade é a inclusión de contidos dos 17, non só dos parques naturais, que é o que contemplaba Galicia Natural e Única, senón dos 17 espacios chamados espacios imán. É dicir, aqueles espacios naturais protegidos, caracterizados por un alto valor singular, así como por ser os máis coñecidos dentro do imaxinario da poboación galega dos visitantes. Consideramos estes 17 espacios imán como recursos capaces de funcionar como elementos tractores de visitantes que busquen coñecer outros espacios naturais protegidos, contribuindo así á posta en valor do patrimonio natural galego. Estamos a falar, ademais do Parque Nacional das Illas Atlánticas, pois, por exemplo, o Monumento Natural da Playa das Catedrais, das zonas de especial protección de valores como é a de Carnota, Montepindo ou mesmo tamén o Canón do Sil, das 6 reservas da biosfera e da Serra do Courel.